Se segues mirando este vídeo vas descubrir como un home, educado de rapaz por un bispo, acabou gobernando Galicia e como ese monxe dominou nobres, musulmáns, normandos e mesmo reis. Todo iso no século X, aquí en Galicia. San Rosendo naceu en Portugal no ano 907, nun mundo que ardía por todas partes, racias musulmás, ataques normandos pola costa e reis que entraban e saían como se Galicia fose un tabuleiro de xadrez. E no medio de todo iso, un rapaz brillante, fillo dunha familia poderosa, curmán de 3 irmáns que foron reis, Ramiro II de León, Sancho Ordóñez de Galicia e Alfonso IV de León. O seu pai foi o conde Gutierre Menéndez e a súa nai foi Ilduara Eriz, coñecida como Santa Aldara de Celanova. A Rosendo, Rudesindus en latín, formouno o bispo de Mondoñedo e el mesmo levou a mitra mindoniense cando só tiña 18 anos, pero a súa cabeza estaba noutro lugar, na vida monástica, rondáballe a idea de facer algo novo. E fixo, tras fundar o mosteiro de San Xoán de Caaveiro, fai o propio co de San Salvador de Celanova, no 936. Este mosteiro benedictino converteuse nun foco de poder, de cultura e de renovación. Mais de 50 cenobios chegaron a depender del. Rosendo non só rezaba, tamén facía política. O rei Ramiro III de León sacouno do mosteiro para convertelo en gobernador de Galicia e combater normandos e musulmáns. E cando fixo falta, incluso levou a diócese de Compostela, mentres o bispo Sisnando estaba preso. Sempre volvía a Celanova e ali morreu o 1 de marzo do ano 977. A súa morte reuniu a bispos, abades e monxes de todo o territorio. Un século despois, os seus restos foron exhumados e o seu culto estendido por toda a Igrexa Católica. Outra historia con acento galego.